Biacua, o coidado da auga. En Biacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis. A nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Biacua innovamos cada día para darche o mellor servizo. Saúdos, que tal, como están? José Ramón Gómez Besteiro non será senador autonómico. O líder dos socialistas galegos renuncia a ocupar na Cámara Alta a praza de designación autonómica e así o comunicou hoxe o líder do partido, a Pedro Sánchez. Momento complicadísimo o que vive Besteiro, imputado pola Xustiza por unha actuación na súa etapa como concelleiro de urbanismo en Lugo hai 10 anos. Unha situación que se suma aos problemas que ten na casa cun liderado cuestionado por parte dos seus. Mentres Besteiro lida cos seus problemas, Núñez Feijóo comeza a recibir os alcaldes das cidades, os novos e os que repiten. Onte viuse con Caballeiro, primeiro encontro en 6 anos, e hoxe con Xulio Ferreiro, o rexedor coruñés. A que aínda non ten data é a reunión con Martiño Noriega, co alcalde compostelán, que supoñemos hoxe estará máis preocupado por tratar de chegar por fin a un acordo ca oposición, no que atinxe as dedicacións exclusivas dos concelleiros do goberno e dos concelleiros tamén da oposición. Bueno, onte no pleno de organización do Concello, logo veremos imaxes, quedou en evidencia que Compostela Aberta goberna en minoría. PP, PSOE e BNG votaron en contra desa proposta que presentaba o grupo de goberno, así que os 4 terán que volver sentar a negociar. E de negociacións tamén imos falar, negociacións moito máis complicadas, as que se levan a cabo en Bruxelas. Hoxe remataba a reunión do Eurogrupo sen novidades, non houbo proposta de Grecia, pero espérase que se pida de maneira inminente un terceiro rescate. A Chipras acábaselle o tempo, mañá falará no Parlamento Europeo, mentres a economía grega comeza a notar, a sufrir, obviamente, os efectos de 9 días de corralito. Bueno, a nosa mesa sentan hoxe a xornalista Carla Reyes. Que tal, Carla? Benvida, un placer. O sindicalista Xan María Castro. Hola, Xan. Hola. Benvido. E o abogado Xosé Antón López. Hola, Xosé Antón. Que tal? Benvido, que había moito tempo que non sentaba nesta mesa. Bueno. Como candidato non podías estar, como candidato a alcaldía de Santiago, agora sí, non? Agora volverás, non? É un placer estar como abogado. Bueno, pois benvido como que sexa, abogado, cidadán, e quen sabe, non? Se futuro candidato a algo, non? Porque isto nunca se sabe, Xosé Antón. Bueno, estas cousas nunca se saben, pero de momento non. Bueno, pois, como sempre, primeira parada en Compostela, falando precisamente dese primeiro pleno extraordinario no Concello de Santiago nesta nova etapa tralo 24M, pleno de organización no que tiña que quedar aprobado pois cantos concelleiros terán dedicación exclusiva, canto van cobrar, como estará representado o Concello e os grupos pois nos organismos municipais. Non saiu adiante a proposta de Martiño Noriega como se esperaba e non houbo novidades. O rexedor espera que pois ese desacordo non se deba a unha mala dixestión dos resultados electorais. Bueno, Compostela Aberta dáballe o goberno o 66% das dedicacións exclusivas e o 33% restante a oposición, e din que ata agora, nos gobernos anteriores, a porcentaxe foi do 80% para o goberno e do 20% para a oposición, así que non saían mal parados, din eles, populares, socialistas e nacionalistas. Hoxe comparecía ante os medios de comunicación a voceira de Compostela Aberta, Marta Lois, que era especialmente crítica co Partido Socialista. Con que criterio moral ou político se lle está pedindo a Compostela Aberta que un grupo claramente aminorado, porque a cidadanía considerou que a súa xestión probablemente non merecía máis, teña só 4 concelleiros e concelleiras, reciba unha oferta como estas e consideren que estemos rompendo as reglas do xogo. As reglas do xogo, dende o noso humilde punto de vista, son reglas que valeron ata agora e parece ser que agora non lles vale. Non sei se os cidadáns van entender ben que non se chegue a un acordo, comezando así a legislatura, non? Cuestións tan básicas, non? Para que empece un pouco a rodar
o novo Concello. Carla cree que non, porque movíase a cabeza, crees que na rúa non se entende o mellor esta... Yo particularmente no lo entiendo. Es decir, sobre todo, ya lo he dicho aquí en otras ocasiones, hemos hablado, yo creo que hace 15 días, de este tema que ya estaba sobre la mesa, ¿no? Ya se anunciaba falta de acuerdos. Ya se anunciaba falta de acuerdos. Entonces, a ver, a mí me llaman varias cosas la atención. La primera es que este es un gobierno de minorías. Por lo tanto, es decir, en cualquier gobierno de minoría quiere empezar a legislar o empezar a gobernar pues con un mínimo de talante negociador, y me parece que no hay ninguno, porque por lo que tengo entendido el posicionamiento del alcalde es absolutamente fijo e inamovible, ¿no? En segundo lugar, ese talante inicial de transparencia, de diálogo, ¿no? Yo tengo aquí el programa de Compostela Aberta y no hay nada más alejado de ese discurso que esto. Nada más alejado, ¿no? Aquí se habla de facilitar amplia información sobre las actividades del gobierno a los ciudadanos cuando hemos estado en un oscurantismo total con respecto al número de asesores, cuantías, dedicaciones exclusivas, etcétera, porque nadie ha filtrado absolutamente nada. Entonces, me parece que es un mal inicio, un mal comienzo. Bueno, pois Carla cree que ten maior cota de responsabilidade o goberno de Martiño Noriega nesta falta de acordo, pois sen dúbida, non sei Xan María ou Xosé Antón que impresión teñen, efectivamente polo que imos coñecendo, porque faltanos información, por exemplo, saber que pide exactamente a oposición, que tampouco sabemos. Sí, claro, o de non ter información, porque o mismo que non o temos nós, pois non o ten a cidadanía, pois é unha das cousas tamén que xoga en contra para abrir este, que é o primeiro pleno, claro, e entón a cidadanía dice, que pasa, que ese é o principal problema que hai, aínda que non sexa así, que sabemos que non, que seguramente non é así, pois é un pouco o que aparece, non? A cidadanía pode pensar que o problema é repartirse, por exemplo, os salarios, non? É que pode transmitirse esa sensación, non? Seguramente non será así, pero que se encarguen tamén de decir que non é así, sobre todo de demostralo, non? Porque aquí hai algo que desde logo se bota de menos, non? Que non houbera pois, un esforzo maior, non? O esforzo teñen que facer todos, e seguramente quen o ten que facer máis pois é quen detenta o goberno, eso sempre, non? Goberne Compostela Aberta ou goberne calquer outro, non? E logo hai unha cousa, non, que me sorprende, non, que por eso digo que non debería ser inamovible esos porcentaxes, non? Porque dice, millora a situación da oposición con respecto ao anterior, pero depende que contas votemos, claro, porque non é o mismo as maiorías que gobernaron antes que a maioría que goberne agora, non? Entón, eso, pois, tamén, de alguna forma, supoño que terá que terse en conta. Bueno, efectivamente, hai que votar conta sobre todo. Xosé Antón, ti que pensas? Vamos a ver, eu penso que hai varios planos. Primeiro, eu penso que este é un problema que cando se reformou a lei, se deron competencias aos concellos, non? Pensábase un pouco de darlle esa competencia aos alcaldes polo tema da lista máis votada ou todo eso, e claro, isto é un auténtico error absoluto. Aparte, hai determinados temas que tiñan que estar regulados e que non podemos estar, pois, desde fai máis dun mes, desde que xa temos alcalde, non podemos estar con isto, es decir, este non pode ser o problema principal da cidade, non? Entonces, eso hai que regulalo antes, e non digo para neste concello, en todos os concellos en xerais hai que ter unha regulación bastante obxectiva de cantos ten que haber, cantos teñen que, por porcentaxes, por resultados, por presupostos, como seña, pero isto hai que sentarse e evaluarlo para o futuro. Despois, hai dúas cousas que son distintas para min. Unha é as dedicacións exclusivas ou parciais que van a ter cada un, e neste caso estou de acordo co que decía Xan María, de que hai un grupo máis, consecuentemente o escenario é totalmente distinto a todo o que hubo en Santiago, incluso por as coalicións de goberno que hubo durante toda a democracia, consecuentemente non podemos comparar porcentaxes de antes con porcentaxes de agora. E despois si hai un problema que si é certo o que transmitiu o portavoz do BNG, que si é un problema, é dicir, que seña o personal eventual e o personal e os que teñen que estar representados pois en distintos organismos, pois, o consorcio, o auditorio, de que seña a Xunta de Goberno quen
quen se levou o establezca, tema a Xunta de Goberno, efectivamente, que faga sí. isto e que non sea precisamente o pleno. E iso sí... Tradicionalmente se fixo no pleno, pero eso non é sempre. tradicionalmente, si eso é certo, A ver, o que di Rubén Cela nese aspecto, eu escoiteino e non teño que dubidar do que di el, sería a primeira vez que se fai e tamén iría en contradicción con un plantexamento de maior transparencia, non? Sobre esa cuestión queres apuntar algo, porque logo sigues, Xosé Antón. Es que lo tengo aquí delante, ¿no? Y está en el programa de Compostela Aberta, en el punto 3.5, que dice, textual, recuperar a centralidade do Pleno do Concello como órgano decisorio. Es decir, que sea el Pleno quien decida las cosas importantes del Concello. Y ahora, ¿qué es lo que tenemos? El primer Pleno, lo que tenemos es que lo dejamos de lado y vamos a hacerlo en la Junta de Gobierno, ¿no? Quizás como medida de presión á oposición, entendo, non? Que nunca se ha hecho. O que di é literalmente o que... Vota en contra, Rubén Cela vota en contra precisamente por unha eso. cuestión de formas. Efectivamente, Rubén Cela... Digo eu, o que eu non estou tampouco informado de non seguir o pleno e non sei o que se dixo en todo en el, pero bueno, son cousas distintas, non? Os representantes. Eu digo que a democracia ten que ter un xogo de oposición e de goberno. Sin goberno non hai democracia, pero sin oposición tampouco. Con recursos necesarios. Consecuentemente, e como dixeno, estuve todo o tempo dicindo o mesmo, penso que Santiago precisa de moito consenso. E isto debería ser, polo ben da propia cidade, un tema de consenso e penso que tampouco ten que haber unhas diferencias polo que se transmite, tan grandes como para non chegar a un acordo. E tamén digo unha cousa e quero deixala moi clara. Eu penso que cos sueldos dos representantes políticos non se pode facer low cost nin demagoxias. Bueno, pero seguro que aí van concordar contigo Xan e Carla, supoño, eu penso que un alcalde non pode cobrar un euro menos que o funcionario que máis cobre no concello. Vale, eu penso que un alcalde non pode ou un concellal non pode cobrar menos que un grupo 25, o sea, que haxa moita xente, funcionarios, personal laboral que traballen no concello e que cobren máis que un concellal. Este tipo de cousas temos que telas claras. E tamén digo, e o mellor, donde dice, bueno, pois donde ao mellor nas asistencias a comisións, nas dietas e outras cosas, bueno, pois aí habrá que meter a cuchilla. Pero no aspecto do salario sería bon non facer demagoxia co tema do low cost, non? Bueno, que vimos de ver moitos excesos, pero claro, saber que Ada Colau, a alcaldesa de Barcelona, vai cobrar 2.200 euros netos ao mes, pois parece que resulta un pouco... Más lo que cobre su marido como asesor, ¿no? Bueno, ese é outro tema, ese é outro tema. No, es que, vamos a ver, independiente, más allá de lo que decía Xosé Antón, a mí lo que me parece inaceptable es que, y lo dije aquí hace 15 días, creo, es decir, el señor alcalde lo que ha dicho durante toda la campaña es yo no voy a vender motos a nadie, ¿no? Y lo que hay en este momento es precisamente eso. Es decir, lo que ha vendido es lo que figura aquí, ¿no? Que se va a recuperar la democracia y la participación ciudadana, la transparencia en todas las negociaciones, etcétera, etcétera. Y lo que estamos viendo es exactamente al contrario. Es decir, lo que estaba ofreciendo Compostela Aberta a los ciudadanos era otra cosa. No era esto. Entonces, si empezamos así, no sé cómo vamos a terminar. Es decir, si lo que se está ofreciendo es transparencia, si lo que se está ofreciendo es desapego absoluto por el aspecto monetario del asunto y absolutamente vocación de servicio público, pues yo es que no me lo termino de creer, ¿no? Porque si realmente el primer conflicto político es cuánto vamos a cobrar y quiénes vamos a cobrar... Bueno, Xan, haberá que pensar que esa discreción será polo ben dos contactos para non contaminalos, non? Pero que temos que coñecer, obviamente, toda a información, eso está claro, en algún momento, non? Sí, eu quero pensar que sí. Mais pronto que E penso tarde. que, aínda que sean discretos os contactos, penso que hai que dicir algo máis que decir que a oposición que leva moi mal o de ter perdido as eleccións. Non, eu creo que hai que dicir algo máis. Incluso, aínda que se diga eso, pero penso que hai que dicir algo máis, non? E totalmente de acordo no de alcaldes low cost, eso é mala política, non? Aí deixas fora pois, a unha serie de xente que pode ser moi valiosa
e que por ese mecanismo pues, pode desistir de querer ser alcalde o cualquier otro... Y además yo creo que no hace falta, quiero decir, a mí yo tengo la impresión de que la ciudadanía entiende perfectamente que la gente debe estar bien pagada por lo que hace, que el tema no está en que tengan un sueldo alto, sino que tengan solamente un sueldo que les corresponde, nada más, es decir, que no se abran los cajones para otras cosas y que no haya utilización ilegítima del cargo y que no haya enchufismo y por lo tanto pues que no se abra la puerta, que al contrario se cierre a rajatabla a la posible corrupción. Y yo creo que eso lo entiende el ciudadano perfectamente, ¿no? Y entiende que el alcalde tenga que tener un salario pues acorde con su nivel de responsabilidad. No necesitamos que viaje en bus urbano, ¿eh? No, en absoluto, en absoluto. A mí no me molesta que vaya con coche oficial, siempre que sea para cumplir con sus obligaciones como alcalde. Aí está. A ver, Xosé Antón, Os coches oficiais, os autobuses, todo eso, tampouco, non hai que abusar nin non abusar, é dicir, habrá días que poderá ir en... Podemos falar estes días dun Audi, o Audi que utilizaba Besteiro na Deputación de Lugo, que vai sacar a poxa Elena Candia, a nova presidenta. De verdade, que eu son cousas que eu penso que é facer política baixo flags, non? Bueno, pero tamén é certo que a política baixo flash funciona. O sea que a veces facer grandes pensamentos igual non son correctos, non? Hai que facer flash e mandar flashes, non? Pero claro, a xente ten que pensar que eso non é o relevante. Aparte, cando se está comprado Audi, non? Eso pasou con Touriño, e depois era todo mentira, é dicir, e fixose unha campaña en base a unhos Audis que non era de todo certo que se decía. Eu penso que... pero deu resultado, sí, claro que deu resultado. Pero as famosas cadeiras tamén da pero cidade. eu penso que hai cousas moitísimo importantes. E Santiago, eu penso que é unha cidade que necesita moitísimo consenso, que aí teñen que tanto o equipo de goberno, que evidentemente que darlle tamén o seu tempo para que aterricen e para que poidan facer as súas políticas, e tampouco se pode criticar por criticar, como fixo, por exemplo, Agustín Hernández outro día, o sea, pois non, habrá que deixar de tempo. Pero nestas cousas eu penso que fai falla moitísimo consenso e fai falla moitísimas altura de miras, é dicir, non estar na cousa corta e non empezar xa desde o principio pois nestas pequenas liortas que ao final deterioran toda unha legislatura e Santiago precisa... E marcan xa o clima que pode haber. Santiago precisa precisamente todo o contrario. Santiago está nun momento crucial por como está acontecendo no resto de cidades, entón Santiago que precisa precisamente é un alcalde que lidere a cidade, que a oposición empurre en moitos temas que hai que empurrar, que os comerciantes, os hosteleiros, os funcionarios, todo o mundo empurre detrás para que esta cidade seña esa gran área metropolitana, bueno, que xa se esqueceu, te ves case mitineando de novo. Menos mal que venía como abogado. Non o pode evitar, Carla, valle no sangue. A ver, Xan, que temos que ir case a publicidade, alguna cousa máis sobre o novo mandato, sobre como comeza, a ver. No, o que imos ver, a ver se retoma a situación, no? Porque o que ten de bon isto parece que cara ao próximo venres, non? Se di que vai haber o próximo pleno, pero que teñen que traballar duro para sacar isto adiante, non? E ademais, sobre todo, eso, que non transmitir que isto é o máis importante do mundo e en cambio, pues, decir que outras cousas se van a facer e que cales van a ser os pasos inmediatos. Estamos falando de media dedicación, non? Claro que... Tampouco non é unha cousa, non, media dedicación arriba, media dedicación abaixo. Sí, o relevante, a mí personalmente... Aquí sempre os concelleiros do goberno sempre tiveron todos, prácticamente todos, salvo na última etapa, dedicación exclusiva, En Santiago... Sí. O cual estamos noutro momento, Miren Ourense, 6 dedicacións exclusivas nun goberno de 10 concelleiros. Pero en Santiago hubo un momento en que o Partido Socialista tiña 11 concelleiros e o BNG tiña 4, ¿no? E había 15 dedicacións exclusivas de goberno. E ningún ciudadano protestou. Non. O que pasa é que o momento, que digo eu, o momento era outro. A ver, o que sí temos que ter claro é facer pouca demagoxia con isto. Porque despois, claro, aquí hai xente que dice que un alcalde ou un concelleiro ten que cobrar 2.200 euros e, sin embargo, esa mesma persona, como funcionario da universidade ou doutro, cobra o doble, ou se non o doble, bastante máis. Consecuentemente, ese tipo de cousas non se poden xogar con elas, porque eu penso que non nos leva a ningún lado. Carla. El problema es la incongruencia, insisto, el problema es que no me digas que vas a hacer una cosa y luego hagas
exactamente lo contrario. Insisto, recupero la frase que el propio Martiño Noriega decía: no voy a vender motos. Estamos asistiendo a eso, a vender motos. Es decir, lo que pone aquí en este programa es una cosa y lo que él está haciendo es otra bien distinta. Y sobre todo, ¿no? O que, en este caso, insisto, sí, solo, breve, por favor. Eu penso que o que plantexa, e por eso vota en contra, non é por o tema das dedicacións exclusivas, sino que e foi bastante duro, o caso de Rubén Cela precisamente vai por aí, non? Decir, de que a Xunta de Goberno, que non utilicemos unha lei, unha modificación que se fai para un determinado escenario, ahora aproveitándonos dela para funcionar, pois eso, no personal eventual e nos órganos institucionais. Bueno, pues, eu penso que teñen que reconducilo e como son os nosos representantes, teñen que chegar a un acordo e xa empezar a falar do que realmente lle interesa aos ciudadanos. Bueno, pois mañá veremos como están as cousas. Estarán aquí sentados nesta mesa representantes das 4 forzas, María Rozas por Compostela Aberta, Alejandro Sánchez Brunete polo Partido Popular, Paco Reyes polo Partido Socialista e Rubén Cela polo Bloque Nacionalista Galego, así que veremos efectivamente se hai vontade de chegar a un acordo e agardemos que polo ben da cidade sí, para que vote a andar da mellor maneira posible o goberno e tamén a oposición. Será, bueno, pues eso, paradoiro centrado en como empeza o mandato en Santiago. Facemos agora unha pequena pausa para a publicidade e a volta a outras cuestións, porque hai hoxe como está a actualidade, non? Empezando polo dificilísimo momento que vive o líder do PSDG, José Ramón Gómez Besteiro. Hai que falar de Grecia e, bueno, a política galega. Hai moitas cousas hoxe que comentar, así que pequeniño descanso, volvemos de contado ca tertulia. Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis. A nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servizo. Seguimos en tempo de tertulia. Hoxe acompáñannos xa María Castro, Xosé Antón López e Carla Reyes con preto de media hora de programa. Primeiro asunto, a decisión de José Ramón Gómez Besteiro de non ser candidato ao Senado a ocupar esa praza como senador por designación autonómica mentres permaneza imputado, así yo dixo el, o líder do PSOE, a Pedro Sánchez, e así o confirmaron fontes socialistas. A semana pasada, ou hai uns días, falábamos, estaba Carla, creo que nesta mesa, creo lembrar, dos problemas de Besteiro, dos problemas internos de Besteiro no PSDG, estaba moi fresco o acontecido na Deputación de Lugo, o que se sumaban outras cuestións, outras diferenzas, discrepancias noutros puntos de Galicia. Hoxe imos un paso máis alá, non? Con esta imputación que ao final pois, nos trae esta decisión de Besteiro que non pode sorprender, non? Imagino que non sorprende na mesa, non? Que non sexa candidato ao Senado, non? Mentres permaneza imputado por 4 presuntos delictos, non? Entre eles prevaricación e suborno, non? Por esa actuación cando era concelleiro en Lugo. Hai 10 anos, non? Que esa é outra cuestión, os tempos da xustiza, pero empezando polo plano político deste asunto, non sei se a Carla, Xosé Antón, a Xan, ¿le sorprende esa? A mí lo que me llama más la atención es cuál es el criterio para dejar de ser candidato al Senado y mantenerse como secretario general, por ejemplo, ¿no? Es decir, ¿dónde establece él el criterio? Porque efectivamente el criterio del PSOE es que tiene que renunciar cuando haya apertura de juicio oral, ¿no? Sin embargo, hoy escuchando al portavoz socialista en el Congreso, pues dejaba la puerta entreabierta para que el Partido Socialista hiciera una valoración sobre la situación, porque efectivamente pues los casos de los diputados Griñán y Chávez en Andalucía son imputaciones de carácter de índole administrativo, no de índole penal o en materia de corrupción, como puede ser el caso de Besteiro, ¿no? Yo no sé exactamente, a mí la duda que se me plantea es cuál es el criterio de Besteiro para decir: dejo de ser, y le comunico al secretario general, dejo de ser candidato al Senado y ya está, y todo lo demás lo mantengo igual. No sé qué supone realmente ese gesto y dónde está el criterio.
Está claro que la situación difícilmente ya podía ser peor de lo que era hace una semana con la situación provocada en la Diputación de Lugo y con la crisis abierta en Lugo, y esto pues es como un poco como la guinda, ¿no? Xosé Antón, con algunha cousa non estabas de acordo, con algunha cousa que apuntaba Carla, No, creo, non? Claro, o concepto de imputado administrativo, pero bueno, un concepto xurídico. Bueno. A ver, un é escravo do que di, non? E dono do que cala. Ese é un refrán moi típico, verdad? Aquí falouse por parte de todos, de todos. Eu escoitei nas mareas, no tema de Madrid, por exemplo, ca imputación a Zapata, decir, bueno, xa se fixe unha matización das imputacións. Que tipo de imputación? Se era por un tema de prevaricación, por un tema de corrupción, ou se era por outro tipo de prevaricación. Era a primeira vez que se facía. Porque o principio que se dixo é todo imputado non pode ir nunha lista, ten que dimitir, e iso fixerono todos, fixo o Partido Popular, fixo o Partido Socialista, fixerono, pois neste caso, en Madrid, con isto, as mareas. Claro, o concepto de imputación é tremendamente relativo. E entonces, con eso non se pode xogar. Entón, temos que ter claro, o criterio ético ou o código ético do Partido Socialista fala de apertura do xuicio oral, non? Entón, é cando se toman esas medidas. Bueno, pero no caso, por exemplo, de Griñán, pois non, e de Chávez, non foi así, é dicir, que a simple imputación xa tuveron que dimitir. Bueno, isto hai que clarificalo, porque senón, de verdad, estamos, a xente non entende o que a imputación non é nada. No noso sistema, na lei de ensuciamento criminal e no noso sistema, non é nada. Pode estar imputado cualquera por cualquier cousa. É dicir, a imputación é un concepto de garantía, é dicir, é para que unha persona poida declarar non como testigo, senón como imputado, para poder non ter que decir a verdad, que por sí, éticamente, xa podríamos falar dun concepto maior, é dicir, eu xa, si quero, podo mentir, non? Ou por lo menos non decir a verdad. E para ter unha defensa dun letrado. Consecuentemente, eso a cidadanía ten que clarificalo. E como en España quen instrúe é un xuiz, é outra causa maior, é dicir, xa a presencia ante un xuiz xa, digamos que xa lle dá un sesgo distinto. Entón, a ciudadanía... Desde el punto de vista político, un partido tiene que ser coherente con todos sus militantes. Pero es decir, no puede aplicar. Contigo aplico este criterio, y con el de al lado aplico este otro. Como ha venido haciendo el PSOE, no solamente en este caso, con Carmela Silva lo mismo. Es decir, Carmela Silva... Pero Carmela Silva puede acumular cargos. Era un tema interno. Pero puede acumular cargos. O que digo é que coherencia de partido. Eso mismo pasoulle ao Partido Popular, pasoulle a Izquierda Unida, pasoulle o BNG en algún sitio, pasoulle a, como en Madrid, Ahora Madrid, con tema de Zapata, e había xente que decía, oiga, pero bueno, e despois levantaron a imputación, pero xa decían, bueno, hai que diferenciar que tipo de imputación é, claro. Entonces, vamos a non xogar, vamos a ser serios, vamos a defender un criterio con rigor, vamos a decir, bueno, cando unha persona ten que dimitir. Por outro lado, eu sinceramente penso que Besteiro, do cual, pois, me precio de poder decir que non sei se amigo, pero si temos unha magnífica relación, ten un problema enorme. Tuvo un problema xa no Parlamento de Galicia, cando pois iba a ser elexido e non foi elexido senador, e bueno, estánse acumulando unha serie de circunstancias a nivel, pois o que pasou na Diputación de Lugo, o que pasou en outros sitios. No partido na provincia da Coruña, na Coruña, por exemplo, tal que como foi anterior. E agora isto, que realmente, pois, están, porque pensemos unha cousa, pensemos que falta un ano para as eleccións galegas, e bueno, e claro, e habrá que construirse unha alternativa desde a esquerda galeguista, ou como se queira, verdad? Si queremos realmente, os que estamos nese sector, pois que o presidente Feijóo pois pase a oposición ou se vaya cara a Madrid. E iso hai que facelo, pero non, e temos que empezar a facelo xa agora. Entonces Besteiro está en andamos enredados con outras cousas neste momento. Nunha situación delicada. A ver, Xan. No, Besteiro se tivera, está claro, varios problemas, ¿no? Como decía ahora Xoán Antón, ¿no? Pero a mí me parece que estos dous últimos foron moi graves, ¿no? O da Diputación, porque claro, era no ámbito donde gobernara él. Se chega a ser en outro sitio, incluso xa non sería exactamente o mesmo que lle hubiera salido, que lle hubiera salido mal, e por eso foi un golpe serio. E isto, por suposto, tamén, ¿no?
O que pasa que en isto, eu sobre o da imputación, que coincido bastante co que decía Xoan Antón agora fai un momento, en que iso se abordou con excesiva alegría, no? Sí, con banalidade, Eu penso tamén que é distinto, que teñas que dimitir ou non presentarte a algo porque así o deciden os estatutos do partido, pero tamén pode ser unha decisión personal. E eu entendo que en este caso, se o PSOE no momento actual o que exixe é non estar imputado, senón que exixe o de que non este aberto xuicio oral, non? E entonces eu entendo, e me parece que ademais o dixo, de alguna forma, que é unha decisión personal del. Podemos dicir, hombre, personal, pero estuvo falar... Claro, pero é lógico, Eu tamén, se vou a tomar unha decisión, a veces, non a tomo eu solo, senón que consulto con alguén e despois fago o que eu considero oportuno, pero... E a mí me dá a impresión de que foi así, non? Entón, unha cousa é que é verdade, Besteiro está en unha situación moi débil e todo eso, pero el tal e como presenta, en todo caso, en isto, é que o de non presentarse a candidato ao Senado, que é unha decisión personal del. Contradictoria co que había antes, eso é verdade. Sí, pero lo cierto es que la incongruencia sigue ahí de manifiesto, ¿no? Es decir, además tenemos un montón de casos, lamentablemente, como el término imputación, tenemos una lista y una retahíla de gente que ha tenido que dimitir y precisamente la falta de coherencia, ¿no? Es decir, aquí, concretamente en Santiago, el Partido Socialista se hartó de pedir la dimisión de los concejales que estaban imputados y que luego fueron exculpados. Y vamos, es que era día sí y día no, que estaban pidiendo la renuncia, la dimisión, ¿no? Hablando además de una imputación, bueno, que el jurista me lo corrija, pero de todas maneras, desde el punto de vista de diferenciar el tipo de delito, digamos, yo creo que toda persona con mínimo sentido común considera que una falta de carácter administrativo no es lo mismo que una falta, pues, en materia de corrupción directamente, ¿no? Donde haya, pues eso, dinero o tráfico de influencias de por medio, ¿no? Entonces, yo creo que efectivamente lo que me parece más grave es que al PSOE le está costando mucho esto. El precio que tiene que pagar por este tipo de incoherencia y por este desgaste que está teniendo es muy alto. Lo que tú decías, es decir, hay unas elecciones vistas, Besteiro llegó a la Secretaría General con una misión y esa misión no solamente no la ha cumplido, que era la de unificar el partido, sino que está casi peor de lo que estaba. Es decir, tenemos a gente que se ha ido, al partido dividido, con unos resultados electorales pésimos, es decir, y luego que con un espíritu crítico internamente que hace muy difícil que realmente se convierta en ese líder que él esperaba ser, ¿no? Quizáis eu voto de falta palabras un pouco na súa defensa, non? Por parte dos seus compañeros de partido. Onte mesmo pudemos ver a Caballero e a Feijóo nesa primeira reunión que mantiveron en 6 anos, bueno, tiña... Que non le echó ningún cable, É que non quixo, de feito non quixo falar delo, dicía Feijóo, non teño moito que dicir, pero claro, hoxe dicía Feijóo, non teño moito que dicir, pero onte Caballero non dixo absolutamente nada, non me corresponde a min como alcalde falar desa cuestión, non? Quizáis estrana moito, a min a lo menos, non? Do líder, bueno, por ser Caballero, non? Que pouco me sorprende, pero non me extraña nada. Deixarme facer unha broma, unha brincadeira. Pero vos pensades que Caballero co barco, co dinosaurio, cas plazas, por certo, Vigo está moi bonito. Moi bonito. Hai moito que non vou, así que fiareime do que ti dis. Ollo dato, Vigo, hoxe por hoxe, é unha referencia en Galicia. Eu ainda estuve onte e está bonito como nunca, está ben, por algo votaron, E aparte vese que hai un movemento de traballo, de xeneración de emprego e unha serie de cousas que, cuidado, que a min, eu que agora estou bastante en Vigo, non? Pois, bueno, vivín en Vigo e están ali os meus pais.
pero sorprendeume gratamente a dinámica da cidade. Bueno, así que está facendo ben Caballero na tua opinión. Non, eu non sei, eu penso que está a pesar de Caballero, digo esta vez, pois porque empresas como Polisís pois teñen unha carga de traballo boísima, Citroën está ali, entonces el algo faría, ¿no? pero bueno, pero a partir de eso Caballero evidentemente está centrado pois eso, en levar o dinosaurio á plaza, en levar o barco e unha serie de cousas que lle quitan o tempo, que non vai estar preocupado en salir a defender Feijóo tamén ao final acabará dicindo que o próximo ou a próxima candidata a Xunta de Galicia ten que sair de Vigo. Bueno, pois podería sair de Vigo, porque tamén hai algún nome en Vigo que está soando, Esa está soando, nese ¿verdad? sentido, non? María José Caride, supoño que Bueno, falas, bueno, non? bueno. Non é o único, Carla, porque hai máis nomes, non? Volve soar o de José Blanco, que está sempre permanentemente nas quinielas, aínda que parece que está pois noutra fase, pero parece, non? Isto xa sabemos como é. Balón para que rematar. Bueno, digo que Caballero centrado no seu, Feijóo tamén intentando amosar pois ese xiro social da Xunta, non? Nos últimos tempos con iniciativas pois máis sociais que non sei como valorades vos, por exemplo, esta última sobre vivendas, Xan, con acordos ca banca. Bueno, a mí me parece un paso positivo, en todo caso, con respecto á situación que había. Suficiente ou non? Bueno, pois en eso veremos en todo caso, ¿no? Pero en todo caso se dá un paso que outras veces pois costa moito traballo dar estes pasos, ¿no? E polo menos é algo de ir avanzando en ese sentido. A mí me parece que Feijóo, dentro do que é o Partido Popular, é un dos que de alguna forma se dá conta de que eles tamén teñen o mismo que falábamos antes da situación do Partido Socialista. O Partido Popular tamén ten unha situación complicada en como recuperar o que perdeu, ¿no? E en ese sentido pois Feijóo polo menos toma iniciativas, igual non tantas como deberá tomar, pero bueno, en todo caso esta sí é unha iniciativa. Fai ben Feijóo en ser receptivo, non, a esa sensibilidade que hai, non, na sociedade, non, de que os gobernos teñen que mollarse en favor dos cidadáns máis desfavorecidos, Carla? Aí atina en amosar en xestos ese tipo de xestos. El 24 de mayo por la noche, cuando Feijóo salió a hacer su discurso de valoración del resultado electoral, yo creo que lo dijo, y lo dijo claramente, ¿no? No sé si fue el mismo 24 o al día siguiente, pero lo dijo claramente. Tomó nota de seguido, ¿no? Tomó nota absolutamente de seguido y anunció que habría cambios y que la gente lo iba a notar, ¿no? Yo creo que hay dos cosas. Por una parte, un tomar nota real, y a mí eso me parece pues de agradecer por parte de un político que no está a lo suyo y alejado de la ciudadanía, con lo cual pues es receptivo a lo que la gente le está pidiendo. Y por otra parte, también es posible hacerlo, que esa es otra. Es decir, hasta ahora a lo mejor pues por muchas buenas intenciones que tuviésemos, eso hay que financiarlo de alguna manera, ¿no? Es decir, hay que tomar esas medidas, pero también hay que ser suficientemente responsables para saber cómo puedo financiar medidas de ese tipo, ¿no? Y en este caso pues están plenamente justificadas porque se ve que hay una entidad bancaria que está dispuesta a colaborar en ese ejercicio. Por lo tanto, creo que se suman dos cosas y me parece la medida, ese giro del que tú hablabas hacia lo social, me parece que es, por una parte, la recepción del resultado electoral, donde la gente pide mayor compromiso social y mayor apoyo, digamos, a los que lo están pasando mal, una vez superado ese proceso de ajuste económico, y por otra parte, pues que realmente la economía empieza a permitir hacerlo. Xosé Antón. A ver, eu penso que o presidente Feijóo foi terriblemente hábil e terriblemente inteligente políticamente nesta decisión que atopou, que acadou e neste momento concreto. Estamos falando de algo que acaba de pasar totalmente desapercibido aos medios de comunicación, a ciudadanía, a todo o mundo. E é que no xuicio que se está facendo en Madrid dos directivos da Caixa están dicindo de que Caixa Nova, Caixa Vigo, era viable, que Caixa Galicia non era viable, Caixa Vigo, Caixa Nova, tiña viabilidade indo sola e que a fusión fíxose por presión da Xunta de Galicia. Isto é moi grave, Isto non é unha broma, É moi grave, pero moi grave. E, sin embargo, el, que ten esa habilidade política e que ten unha oposición, baixo o meu punto de vista, que está en outras cousas,
pero non está en temas realmente importantes como este, repito, Caixa Nova é viable, eso non o digo eu, que senón non tería valor ningún. Están o dicindo os directivos. Bueno, claro, aí hai que matizar tamén, non? Sí, a credibilidade que lle podemos dar, non? Os estudios que estaban feitos iban por aí. Caixa Nova viable, Caixa Galicia un problema. A Xunta de Galicia, a Xunta de Galicia, a Xunta de non, ese era o discurso que se está dicindo ahora. E el hábilmente se decía xa daquela. A ver, la fusión eu teño escoitado antes de falar da fusión. E eu defendía. Nesta mesa tamén. E eu defendía. Sí. E agora, nese mesmo momento, el é capaz de construir co novo banco, verdad? Ese discurso social. E iso hai que reconocerlle que dunha inteligencia e dunha habilidade enorme. Bueno, Carla cree que estás estás especulando demasiado, ¿no? Yo creo que primero que entraríamos en el debate de las cajas una vez más, es sempiterno, ¿no? Pero creo que pensar que se pudo hacer otra cosa y se pudo salvar a una caja en detrimento de otra, me parece una especulación que no ha lugar, ¿no? La fusión era inevitable y la desaparición de las cajas era inevitable, tarde o temprano. Bueno, otra cosa es que efectivamente Caixa Nova, incluido por ejemplo Caballero, consideraba que no tenía que haber fusión porque eso era entregar, poco menos que entregar Vigo a las manos usurpadoras de los coruñeses, ¿no? O sea, una cosa un poco descabellada en su delirio localista, ¿no? Pero quienes decían que Caixa Nova era absolutamente rentable y que el agujero era de Caixa Galicia, pues evidentemente eran los directivos de Caixa Nova, que otra cosa iban a decir. No. Neste suicio estánse dicindo, por eso digo eu, que terriblemente hábil, porque non se está falando nada desto. Pero quen está dicindo? Algún perito. Algún perito económico. Eu teño escoitado opinións para todos os gustos. E en un determinado momento se decía que o de Caixa Vigo que estaba totalmente saneado, logo resulta que non estaba tanto, claro, porque que o papel de Galloso pues tamén tiña moito que rascar, igual que tiñan os outros. Lo que hai que poner en valor es que efectivamente pues la gestión, entiendo que la gestión de la Xunta y de manera quizás personal de Feijóo, en el sentido de convencer a una entidad financiera de cumplir esa labor social. No olvidemos que el banco es un banco, es decir, y tiene una cantidad de propiedades que efectivamente muchos de ellos están ahora liquidando, pero bueno, liquidando también en ciertas condiciones, ¿no? Es decir, el de Bankia se lo dijo a Carmena claramente, ¿no? Y a Ada Colau claramente, es decir, yo tampoco voy a perder dinero vendiendo o poniéndole a disposición al ayuntamiento pues pisos o viviendas que estén vacías, ¿no? Por lo tanto, yo creo que ahí sí que ha habido efectivamente una habilidad política en el sentido de lograr la colaboración de Abanca. Pois saber como valorades as habilidades políticas de Tsipras, que está estes días pois loitando contra o Eurogrupo. Xe houbo reunión pola tarde, rematou sen que houbera propostas novas, agardábanse, estaba ali o novo ministro de Finanzas, Saca Lotos, vou mirar o nome porque ainda non o aprendimos, bueno, non houbo novidades, pero sí se espera que Grecia pida de maneira inminente o terceiro rescate. Bueno, non sei como estades vendo a situación, porque estamos cun novo ultimato e non avanzamos. Yo la veo casi enquistada, ¿no? Es decir, a mí lo que me sorprende es que como Tsipras el domingo por la noche decía que daba un plazo de 48 horas para levantar el corralito, ya las 48 horas han expirado, no se ha levantado el corralito, ni mañana ni pasado se levantará el corralito. Y encima llega a Bruselas sin una propuesta, es decir, el domingo ya por la noche también se le dijo que, bueno, pues que la pelota estaba en su tejado, se lo dijo incluso la vertiente más light, si puedo decirlo de alguna manera, de la Unión Europea, que es los socialistas europeos, ¿no? Con Schulz a la cabeza. Le dijo, la responsabilidad ahora es vuestra, venid pues a proponernos algo, a proponernos una serie de reformas. Rescate gratis no va a haber. Eso yo creo que ya lo han dejado absolutamente claro, ¿no? Es decir, las reformas tienen que llevarlas a cabo y si quieren tener la iniciativa, pues tienen que proponer ellos. A mí lo que me sorprende es que no lo hagan, ¿no? Rescate gratis non vai haber, di Carla, e saída de Grecia do euro, Xan?
A mí me parece que non é Non desexable. queremos nin pensar nela, non? Nin para Porque non sabemos Grecia, que pode supor. nin para ningún dos socios da Unión Europea, eso está claro. Agora ben, aquí hai que ter en conta moitas cousas, non? Eu penso que o referéndum non era oportuno. Agora ben, pois teñen dereito, os referéndum sempre se ten dereito a facelos, está claro. Outra cousa é o efecto que poden ter. E ti nun referéndum ou te posicionas con respecto a algo ou te posicionas con respecto ao que o propio goberno que convoca o referéndum pode facer. E o que pode facer o goberno griego está claro que é moi limitado, porque estamos falando de uns medios económicos que hai que utilizar e que corresponden ao conxunto da Unión Europea, non? E entonces aí é onde está a pega, non? Vitoria do non está claro, que de alguna forma iso lle dá aire ao goberno griego, pois algún lle dá, pero claro, se equivocarían por parte do goberno griego, e é moi posible que non se equivoquen. Aí está, de todas formas, a dimisión de Varoufakis e vamos a ver que proposta se presenta, porque a mí non me preocupa que unha proposta, porque se retrase 3 días, ou un día, ou que sexa... Pero estamos hablando de días. Merkel le acaba de decir a Tsipras, no es una cuestión de semanas, es una cuestión de días. Y entonces, no basta con gestos políticos de sacar al malo de la película, que es Varoufakis. No basta con eso. Hay que comprometerse a hacer algún tipo de reforma. Es decir, ¿cuál es el que me van a ofrecer solamente la cabeza de Varoufakis? Si me hubieras deixado rematar... A eso ías. Perdón, disculpa. No. Faría referencia a eso. O mismo que é imposible darlle unha salida a isto sin reestructurar a deuda, e eu diría tamén que con unha certa quita, o que non se pode facer tampouco desde a óptica da Unión Europea é que Grecia siga adiante igual, sin realizar ningunha reforma. Grecia ten que facer reformas e teñen que ir a par as dúas cousas. E se por parte dos interlocutores non chegan a esa conclusión, estarán errando. Unha parte ou as dúas, pero para isto fai falta que coincidan en un momento determinada as dúas. Ou hai entendemento ou non hai arreglo, e será moi malo para os griegos e non tan malo para o resto, pero tamén malo. Bueno, a cousa pinta mal, Xosé Antón. Repetindo o que decíamos de Feijóo, penso que Tsipras foi tamén moi hábil e saliulle ben porque non é o mesmo ter un 51 e un 49 que ter o respaldo tan grande que tuvo da población. Si, saliulle ben. E vou decir algo máis. E se Europa non rescata e non fai unha reestructuración da débeda e unha quita, estará Estados Unidos. Estará Estados Unidos. E vou decir unha cousa. Que a xente ten que sabelo. O gasto militar en España é un 1,8% do PIB. E en Francia o gasto militar é un 2% do PIB. En Grecia o gasto militar é un 4% do PIB, que non o fixo Tsipras. E por que un 4% do PIB? Porque realmente, geoestratégicamente, é algo importante, Grecia. Pero deste 4% do PIB, os maiores acreedores, a xente que lle vende máis en gasto militar é precisamente Alemania e Francia. Bueno, un país que está como Grecia, verdad, en quiebra e que ten os problemas que ten, non pode gastar o 4% do PIB en armamento. Pero eso es lo que le está pidiendo precisamente la Unión Europea, que lo rebaje. No. Eso non lle está pidiendo ninguén. Claro que sí. O tema do armamento non lle está pidiendo ninguén por unha razón, porque geopolíticamente... A ver, espera. En las demandas de reforma de la Unión Europea, de la Comisión, lo que hay es precisamente una rebaja, y los griegos se niegan. Non, hai unha rebaixa de outro tipo. Hay una rebaja del presupuesto en defensa. Non, o presupuesto de defensa non pode haber unha rebaixa por unha razón. Porque Estados Unidos... No sé dónde has leído, pero... Sí, teño moi claro. Porque Estados Unidos considera que é algo que ten que manter. Porque teñen certo medo ou certo temor a que vaya a outro bloque e que entonces pois China ou ben Rusia, ese sector, pois teña certas axudas por parte deles. Entonces, eu penso que os gregos teñen moito que facer
e teñen moito que reformar e levan moitísimo tempo sin facelo e sin reformalo, e o que goberna neste momento ten que asumir ese tipo de reformas, pero non reformas solo contra os pensionistas, contra os máis necesitados, porque eso o único que fai é empobrecer. E Grecia terá que crecer, e terá que crecer de algún xeito. Entonces, se só fai reformas dese tipo, cada día vai a ter máis débeda, vai a deber máis e non vai a solucionar o problema. A ver, que pechamos, pechamos. Carla, brevísimo, A ver, vamos a ver, yo creo que está bastante claro, es decir, Tsipras no le ha salido nada bien, absolutamente nada. Lo que tiene es un país al borde de la quiebra. Decir que le ha salido bien... No, é que colle un país non ao borde da quiebra, colle un país na miseria absoluta. Perdona. Claro, ou levou Tsipras en 6 meses a Grecia a quiebra, Carla. Ha tenido la posibilidad en estos últimos meses de negociar, de apretar máis os ciudadanos. Ha tenido la posibilidad de negociar y lo que ha hecho es bloquear unas negociaciones. Y las sigue bloqueando. Las sigue bloqueando porque lo que le están pidiendo es que se comprometa, que haga un gesto y que se comprometa de alguna manera. Yo he visto muchos análisis que dicen que incluso llegado un momento ya no se trata de un problema de dinero, que también evidentemente, pero que para abrir la puerta se trata de un compromiso inicial. De hecho, se pensó el propio lunes por la mañana, cuando Varoufakis dimitió, se pensó, dijo, bueno, pues seguramente la jugada sería que dimite Varoufakis, le decimos que sí al planteamiento de Bruselas, que ya no estaba encima de la mesa, pero le decimos que sí, como lo había hecho Tsipras en una carta, que luego mandó a la Comisión diciendo que sí, que aceptaba, y de alguna manera que Bruselas le permitiera en su territorio quedar bien con el no del referéndum, pero en Bruselas aceptar las condiciones de la Comisión. Muchos pensábamos que eso era lo que iba a acontecer y que lo que necesitaba Tsipras es de alguna manera la complicidad de la Unión Europea para hacer ese juego, ¿no? Pero tampoco parece que remate la jugada. Yo acabo de ver ahora un tuit que dice que Merkel le ha dicho textual, no es una cuestión de semanas, es una cuestión de días. Por lo tanto, las advertencias están ahí. Eu estou de acordo que cuestión de días, pero no, casi falamos de horas. Pedimos excesiva presa. Cando eu penso que vai haber unha proposta, e seguramente esa proposta ainda non vai a ser a definitiva, senón malo, Ti que de negociación sabes moito, Xan, porque eu penso estado en moitas mesas de negociación, vai haber unha proposta, a ver se é unha proposta que poda ser tida en conta pola Unión Europea, pero Cecais non remate aí a cuestión, non? Habrá que afinar moito, porque eu digo que hai que meter as dúas cousas, hai que meter o de reestructurar a débeda de forma que sexa posible e que non esperemos que como este se chama Sacalotos, que lle toque a loto e solucione así o problema, senón que sexa unha cousa racional. Pero eso no es tan fácil, eso no es tan fácil. No es el único país que tiene una situación de endeudamiento. Ojo, es decir, eso no es así de simple. Establecer precedentes de reestructuración de deuda en Europa no es una cosa de voluntad puramente política, requiere de una modificación de reglas del juego que están definidas y además abre la posibilidad a que otros también la reclamen. O sea, eso es algo bastante más complejo, ¿no? Veremos. Sí, pero o precedente en Grecia non ven do goberno de Tsipras e de Syriza. O precedente de facer malas cousas está tamén nos gobernos anteriores e durante moito máis tempo. Entón, unha de dúas, ou decimos que con esos precedentes xa non debía ter entrado Grecia, ou tería que terse encontrado... Claro, un goberno de dereita. Claro, porque as exixencias exixencias son solos, que a mí me parece moi ben, exixencias cara a este goberno tamén, pero cuidado, que isto vende moi atrás, que isto vende moi atrás e hai que telo en conta, e entón, ou decimos que Grecia, como é un desastre, e é verdad que é maior desastre que outros, ainda que outros tamén sexamos bastante desastre, pero
pero que decimos? Que quede fora. Bueno, veremos... Ese é o problema. Veremos que proposta chega e veremos como van discorrendo as negociacións. Mañá falaremos, como dicía eu, a marchar a publicidade da situación en Compostela con representantes das 4 forzas presentes na Corporación Compostela e xa o xoves volvemos aos temas habituais, hoxe deixámolo, grazas Xosé Antón, Carla e Xan, grazas aos tres por estar connosco e a todos grazas e esperámonos mañá a hora de sempre. Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis. A nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servizo.